Boas estresadas. Esta semana no noso diccionario imos falar dun palabra que empeza coa letra V, de vulva. Segundo a Real Academia Galega, vulva é a parte externa do aparello reproductor dos mamíferos femias. Pois son aprobado para a Academia. Efectivamente, é a parte externa. Non o confundamos coa vaxina. Non é o mesmo. A saída da vaxina forma parte da vulva, pero non son sinónimos. Imos por parte. As cousas polo seu nome. Nin cona, nin barrula, nin chichi, nin doto, nin cuño de adiante. E vulva, como as orellas son orellas, ou os dedos son dedos. Parece que se dicimos parrocha, danos menos vergoña que cando dicimos vulva. Me pica aí abajo. Onde che pica? Nos pés? Nos xeoños? Canta claro. Quizáis falas da vulva? Pícame a vulva! Unha vez sabemos que non se nomea non existe, debemos falar un pouco sobre ela. Pois ben, a vulva é máis que unha raja que vemos de pé. Ten moitas partes. O clítoris, os labios maiores, os labios menores, a uretra e sí, a vaxina, a súa entrada. Ou saída, depende de como o mires. Que non sabes como é a vulva? Seguro que sabes moi ben como son os teus ollos ou os dedos dos teus pés. A vulva non debería ser diferente a outras partes do corpo. Coñecela é moi importante, tanto por saúde como por autocoñecemento. A que esperas? Colle un espello e mira ben. Bueno, esperamos que vos gustase o vídeo. Vémonos para a próxima semana coa seguinte palabra do noso dicionario. Chao!